saludo multicultural débese a que este ano queremos recordar as 8 nacións que forman a cultura celta. Como creadores e anfitrións, a Escola de Gaitas fai honor á cultura celta desde o 1975. Esta noite faremosvos disfrutar dun pouquiño da nosa cultura, comezando por un paso doble e unha muiñeira, desfasando a Ortigueira e a Xesta. Isto xa empeza, un aplauso e disfrutádeo.
abrimos este concerto e queremos vos presentar a uns acompañantes de luxo que tenemos esta noite. Pablo, que nos vai acompañar ao acordeón. Sergio, a marimba. E un máis de nós, que xa consideramos parte da escola de gaitas, Francis, na trompa galega. Sergio, ademais de acompañarnos á marimba, vainos acompañar o bráfono, non, Rodrigo? Bipráfono. Así xa o sabedes todos. Despois desta peza, que se chamará Baitucada, imos tocar Terras do Ortegal, composta polo noso director Rodrigo López, e Xota do Vals, composta por un excompañeiro Daniel Orizales. Un forte aplauso.
tal o estades pasando? Bueno, imos seguir. E este ano contamos cuns acompañantes espectaculares. Amigos, compañeiros da casa, que máis podemos pedir? Sen máis, un forte aplauso para os carecos e cantade ben forte con eles.
mata. Grazas, un ano máis, por facernos disfrutar desde aquí arriba esta experiencia. Gracias aos rostros coñecidos das primeiras filas. Non fallades. Os do medio, os do fondo, moitas gracias tamén por acompañarnos esta noite. Damos por inaugurada a 41 edición do Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira. Disfrutádeo como se merece e gritade ben forte comigo. Viva Ortigueira! Viva Ortigueira! E que viva o festival!
Moitas grazas, festivaleros. Moitas grazas por estar con nós e por seguir con todos os músicos que veñen a continuación. Graciñas.